nesa pelexa o Ordes, despois de empatar ante o Racing Vilalbés. O Racing Vilalbés, cando se disponía a sacar ese córner, pois chegaba esa acción de penalti. Un penalti indicado polo colexiado por un presunto agarrón de Cea a Dani. Inútil ofrecer a repetición, porque a verdade é que non se ve. Non se vai ver. Así que vemos directamente o lanzamento de Óscar Martínez para o 1-0, minuto 10. Un partido que terminou con polémica, porque o tanto do empate do Ordes chegaba nesta xogada na que o colexiado indica esa falta. Aí a subía, era o minuto 92. E claro, dar esa falta aí nesa posición... E cos lanzadores que ten o Ordes. Pois pola brava marcou Nacho, con ese lanzamento que pasou entre as pernas da barreira formada polos xogadores do Racing Vilalbés, así que Ordes rescataba un punto no último suspiro do partido.